Os concelleiros nacionalistas recolleron as demandas dos veciños da rúa Castelao de Aguiño ante a inminente reforma que deixará a vía cun único sentido. Dende o BNG consideran que se trata dun proxecto deseñado de xeito unilateral, sen ter en conta as necesidades dos residentes, os que lles ocasionará numerosos problemas. Con respecto ás implicacións que vai ter esta reforma, tanto a compañeira Cruz Ribadulla como eu mesmo tivemos ocasión de ser informados pola propia veciñanza hai tan só unhas semanas, cando tivemos unha reunión veciñal aberta na parroquia de Aguiño, onde esta actuación vai implicar importantes atrancos na mobilidade da propia veciñanza, non? En primeiro lugar, vaise reducir un carril dos dous que ten esta rúa e, polo tanto, a mobilidade de toda a parroquia de Aguiño vaise ver minguada, vaise ver dificultada. Unha segunda cuestión que tamén teñen problemática os veciños e veciñas é que, por construir ese carril bici que está proxectado, pois a entrada e saída dos garaxes vai a ser moi dificultosa e incluso vai a ser perigosa en caso de que os ciclistas veñan con algo de velocidade, non? E unha última cuestión tamén que para o BNG é moi importante é que ese proxecto de reforma non vai a ampliar ningún só metro cadrado as zonas verdes que ten esta parroquia. Os nacionalistas instan o Executivo a suspender a actuación prevista e abrir un diálogo coa veciñanza e co resto dos grupos da corporación para consensuar melloras a incorporar no proxecto. Un goberno esgotado e que impón o seu criterio en vez de dialogar e falar cos veciños e veciñas. Dende o BNG queremos tender a man a toda esa veciñanza que queira facer achegas porque lle asimos lembrar ao alcalde unha vez máis e agora que o inicio das obras é inminente, instamos ao Executivo local a que agora mesmo que aínda pode deter a obra, que a pare, que atenda as achegas dos veciños e veciñas e xa digo, que atenda esa man tendida do Bloque Nacionalista Galego para que se poidan propoñer melloras a esta rúa que impliquen a mellora do tráfico, aumento de zonas verdes e tamén unha mellora na accesibilidade universal desta propia rúa.